E agora toca tamén escoitar por última vez por esta temporada radiofónica esta melodía que nos serve para saudar e conversar e sair de dúbidas sobre ese reino mundo vegetal que tanto nos fascina grazas a Nuska Chousa. Aquí estamos na túa horta. Nuska, como estás? Aquí estamos, hola, que tal? Moi boa tarde, encantadísima. Pero ti sabes que me dou así como un pouco de pena cando dixeches, por última vez hasta septiembre. Sempre dá un pouquiño de pena, pero temos o verán por diante para desconectar, hai que disfrutar, para gozar e vir con folgos renovados e con pilas recargadas alá polo setembro, que xa non queda nada. Totalmente. Bueno, este ano a programación comezará mesmo antes. Xa o 31 de agosto, luns, estaremos de volta por aquí facendo a nova programación da Radio Galega, pero como eso xa será máis adiante, imos ao noso aproveitar os minutos para ir dando resposta a todas aquelas persoas que se comunicaron vía WhatsApp co programa a tarde e con Nuska. Dalle, Miguel. Que tal, Nuska? Estou aquí sustituindo a Iago. Hola, que tal, Miguel? Vamos ali con esa primeira consulta. Un ointe que nos envía 4 fotos da súa horta e nos di: estou preocupada porque teño unhas poucas plantas de tomates e algunhas teñen as follas rizadas, escurripichadas. Unha das plantas ata parece queimada. Que lles estará pasando? Eu teño que facer unha lista para poñer palabras na RAG, porque a min o descurripichada encantoume, o sea, son moi sonora a palabra, nunca a escoitara, pero creo que a vou adoptar. Mira, eu en casi todas as fotos que manda se ven ben, non sendo dúas das plantas, non? Polo aspecto, a min pareceme que poden ser dúas cousas. Ou son trips ou son ácaros, porque a súa maneira de comer é iso, escurrupichar as plantas, sobre todo de tomates, pero bueno, tamén o poden facer en pimentos ou calquer outro tipo de solanácea, non? Pero bueno, a súa característica é esa maneira de comer, é escurrupichar as follas máis novas das plantas. Entón, si son ácaros, o sea, poden ser dúas opcións para min, Si son ácaros, si lle dá a volta á folla, vai a verlos como andando por aí. Son unhas pequenas arañiñas que van chupando a salvia e claro, ao non lle chegar ben á folla, a folla arrújase, porque a comen a eles, non? Pero vai non saber, o sea, se eso cunhas gafas, porque son super pequenos. E se son trips, e lle costa velos, tamén pode poñer, pois, un folio mismamente debaixo da planta, sacudila, e caen ao folio. Si son uns bichiños estreitiños e alargados, que andan así moi tiriqui, como rapidillos, son trips. A mí gustaríame mellor que foran ácaros, porque son casi mellores de tratar, porque os trips son un demo. Pero, bueno, eso, despois de sacudir e decidir o que é, si son trips, hai tratamentos específicos e hai algún incluso que é ecológico. E o que pode é axudarse, aparte de botar este tipo de insecticida, é un insecticida, non suele ser sistémico, aínda que sea específico dos trips, tamén debería de acompañalo con trampas cromáticas, en este caso, color azul, porque non é unha mosca, non é algo que vai a ser atraído por o color amarillo. Entón, si temos trips, trampas cromáticas azules para que queden aí pegados. Aparte tamén outro tratamento, non? E si son ácaros, eu, con este tempo quente, quente e seco, cuidado, porque onte aquí choveu, non sei, choveu por aí por Santiago. Na Coruña choveu, en Santiago choveu. Na Coruña choveu, tal. Pero si fose, por exemplo, tempo seco, eu hasta incluso lle diría de usar azufre. Azufre en polvo, seco, non mollable. Eu botaría yo seco. Pero claro, o azufre funciona mellor con tempo seco e con calor, porque tamén vale como acaricida. De feito, era o que se usaba antiguamente nos galiñeiros, cando non había outra cousa que lle botar aos piollos das galiñas. Entón, pois eso, que primeiro mire o que é, si son trips, que compre un tratamento específico, que hai insecticidas, con cuidadiño de non botalo alegremente, acompañado coas trampas azules, e si son ácaros, ou arañiña rojo ou así, azufre seco.
Pois xa está. Unha consulta xa solucionada, solventada, e imos coa seguinte, sen perder o paso. Imos agora con Monse, que nos fala dende a Serra do Galiñeiro, e nos di, estas fotos son do Limoeiro, xunta dúas fotografías, está cheo destes puntiños que parece que ao principio son marróns e logo poñense negros. Dá má sensación de que fan chupón porque espachurrei algún e son como ocos no medio. A ver que che parecen a ti, unha aperta enorme e bicos para todos. Pois un bico moi grande tamén para a Serra do Galiñeiro. Mira, neste caso encántame que me mandara foto porque claro, pola descripción podíamos pensar que era unha mancha, o sea, puntiños negros podíamos pensar en unha mancha, pero a foto é moi aclaradora e esclarecedora porque é un tipo de cochinilla. É un tipo de cochinilla lapa, o sea, nós chamámoslle yapras, así como hai yapras no mar, pois tamén hai yapras vegetales, non? Pois é un tipo de cochinilla que se pega nos tallos, sobre todo nos máis tiernos, e tamén se alimenta da salvia da planta. Si son poucos, tampouco que non se preocupe, pero sempre o mellor é quitalos á man. Si ten moita población, entón sí que vamos a empezar a pensar que é unha plaga que nos pode dañar o limoeiro. Se está moi afectado, que lle cortes as puntas, que nunca lle vai a facer daño ao limoeiro por cortarlle unhas puntas novas porque volve a rebrotar sin problema ningún e non lle vai a afectar a fotosíntesis porque xa ten as follas vellas para iso, non? Entonces, o primeiro, sacar o máis que poda á man. E despois, eu diríalle que, o sea, o mellor tratamento que se me ocurre que lle vai a ir ben para este tipo de cochinilla, porque ademais ten como un caparazón, é como se fora unha concha, aínda que sea blanda, que como ben di, cando as pachurras, desfaixa ou incluso manchache o dedo de rojo e parece que ten como sangre, será a salvia transformada, pero o mellor que lle vai a ir vai a ser un aceite de parafina. O que pasa que, claro, estamos no verán, co calor a parafina pode dañar as follas, entón hai no que botar moi especificamente encima delas, porque a parafina o que vai a facer é como afogar e non deixar respirar tanto aos adultos como se hai algunha pequena larva ou algún ovo tamén posto, non? Entón, que teñas coidadiño, o aceite da igual, o sea, que compre aceite de parafina e que o dilúa, pois non sei, a 10 ou a 15 mililitros por cada litro, que o bote sempre ao sol por, o sea, cando xa non quede ningún rayo de sol e non haga efecto lupa, queimadura, e que lle faja unha queimadura por rayos de sol, non? É así, é que repita as 2 semanas por si quedou algún escondido por aí e vai a ir genial, o sea, pero coidado porque o aceite de parafina co calor non... as follas pódense queimar. Pois o galla teña sorte, Monse do Galiñeiro, da Serra do Galiñeiro. Xa nos contarás a volta, como che foi con estes consellos de Nusca. Sí, quero sabelo en setembro, Seguimento constante de todos estes procesos. Imos con máis cousiñas e tamén acompañadas de fotos, Miguel. Sí, temos por aquí a Celi dende Amoedo, envíanos 2 fotografías e di: teño uns bichos laranxas con rayas negras na horta, non sei se son vos ou non, por iso preciso axuda de Nusca. Como se poden ver nas fotos, creo que van ir a máis. Hai bastante se están onde teño os tomates, pementos, berenxenas. Aparentemente os cultivos non teñen danos. Grazas. Bichos laranxas con antenas. Estes viñeron do espacio exterior ou que son extraterrestres? No. Ademais é unha chinche, é un tipo de chinche, unha chinche moi común. E claro, ela di que aparentemente que van a ir a máis porque nunha das fotos vense traballando, pois traballando pois en plan da prole. Sí. É un tipo de chinche, a ver, non é que faja moito mal porque se alimenta é polinívora e pode ser un pouco nectarívora, o que pasa que se ten moitas, sí que poden alimentarse un pouco das flores máis tiernas. Entón, se son poucas tamén que non se preocupe tanto, que as quite a man, que son boas de ver, porque suelen ser bichos que ademais son con colores moi vistosos e aparte que son grandiños, o sea, suelen medir máis de 1 centímetro cada un, o sea, vense ben, pódense quitar a man. Pero se lle dá aquel despachurralos ou así, tamén se pode axudar con algún tipo de insecticida, e hai un insecticida que ademais, é ecológico. O que pasa que unha cousa se é ecológica non quer dicir que sexa totalmente inocua para todo o mundo. Eu vou a dicir, hai un natural que ademais se extrae de compostos que teñen os crisantemos.
Dades vos conta que os crisantemos teñen un cheiro moi peculiar, sobre todo nas follas fuertote. Sí. Bueno, pois ten un composto que se chaman piretrinas. E as piretrinas, o sea, usado como insecticida, sobre todo en cascudas, en chinches, en cucarachas, vai moi ben. O sea, para min é dos millores. Que pasa? Que, claro, non é selectivo. Como sabedes, as mariquitas, as xoaniñas, tamén é un tipo de cucarachiña, aínda que é beneficiosa, porque do que se alimenta é solo de polen e non che vai a facer daño. E os seus pequenos, a prole del, sí que come pulgón, un mogollón, pois eso, que tamén as pode dañar. Entonces que sea moi específica donde yo bota, o sea, que os visualice ben e que lle bote solo aí, si quero usar ese tipo de insecticida, que xa dixo, natural non significa inocuo. Solo significa que ven de unha planta pois natural, que non ven feita nun laboratorio. Extraeron as piretrinas dos crisantemos e listo. Pois, Para setiembre esperamos tamén a resposta. Claro, Celi, contanos como che foi, se conseguiches facer fronte a este problema cos chinches, que era o que nos acaba de dicir Nusca, que eran estes bichos laranxas con rayas negras na horta que describías. Máis cousiñas por aí, Miguel? Temos por Veña, aquí a vamos Carmen Castro, dende Pollo, que nos pregunta: quixera saber como e cando se deben deixar de regar as cebolas. Pois mira, as cebolas é verdad que hai depende moito da zona onde as teñamos, pero tan pronto como a cebola sala da terra, porque a cebola ti plantas a plántula, non? E cando vai engordando, ela sola sale para fora, o sea, a cebola empeza a salir para fora. Bueno, pois tan pronto como besamos a mitad do bulbo da cebola para fora, nese momento xa podemos deixar de regar, porque xa chegou como a súa fase expansiva de bulbo, e despois o que lle queda é solo engordar, pero iso só fai cos lazos, non necesita moita agua. E máis, é contraproducente regalas demais cando xa teñen o bulbo de fora, porque podemos provocar podredumbre interna da cebola. Entonces, cando a mitad da cebola estea aéreamente para fora e salir a ela sola, deixamos de regar. Pois xa está, Que vos respondeu rapidísimamente a como e cando se debe deixar de regar as cebolas. Agora, Carme, xa nos contarás se melloran os resultados, seguro que sí. Imos con máis Seguro. consultas, Miguel. Sí, Veña. Temos por aquí a Lorena, que nos di: nesta ocasión quería saber que opinas sobre a frecuencia de rego. Teño unha horta urbana en Compostela e observo que hai quen rega a horta todos os días para que as plantas non sufran estrés hídrico, e quen recomendan non facelo tan frecuentemente para que as plantas, como por exemplo as tomateiras, desenvolvan unhas raíces fortes e profundas. Que opción é a máis acertada ao teu parecer? Mira, aquí temos dous puntos clave que nos di... Un saludo a Lorena, pero temos dous puntos clave importantes. As dúas partes teñen razón. Regar todos os días, eu sobre todo os tomates prefiero que non estean nunca en terra seca. Que pasa? Que unha vez á semana ou cada 10 días hai que dar un riego profundo para que as raíces, é verdad, se desarrollen ben, porque as raíces non se van a desarrollar nunca en terra seca, nunca. Entón, esa teoría ten como pequenas lagunillas, non? Que deixalas en estrés hídrico para que desarrollen as raíces. Non vai a ser así, o sea, teñen que desarrollar as raíces, é verdad, pero é ao contrario. Teñen que desarrollala se encontran terra húmeda. Si non, quedanse aí quietas na superficie. E a outra persona que rega todos os días tamén ten a razón, porque a frecuencia do rego está directamente ligada ca calidad da terra que tes, porque canto máis humus teñas na túa terra ou canto máis compost lle botes e a calidad do compost que teñas na túa terra vai a favorecer a retención de agua. Entonces, claro, o do riego depende tan directamente da calidad da terra que todo o mundo ten razón. Se regas todos os días, ao mellor é porque a túa terra non retén ben a agua, porque lle falta, pois eso, como esas pequenas esporas, esas esferas que ten a terra cando está ben abonada e ben fertilizada, con moito compost e con humus, que se chaman os ácidos fúlbicos e os ácidos húmicos. E iso consíguese con unha terra con moito compost. Pero se non a tes,
é verdad que tes que regar máis de continuo. Volvo a dicir que o do rego profundo necesita o no totalmente. Eu, particularmente a min, non quero que queden en seco nunca, nin os tomates, nin os pimentos, nin as berenjenas, todo tipo de solanáceas para min teñen que ter humedade continua, diaria, e unha vez cada 6, 7 ou 10 días un rego profundo, pero que lle chega a raíces máis profundas. O sea que, claro, hai que aprender a mirar canto tarda a túa terra en secar desde que regas, e ese sería a pauta para o teu riajo. Xa vedes cantas cousas hai que ter en conta, pois a hora en concreto de regar, como nos preguntaba Lorena. A ver como che vai, xa nos contarás en setembro tamén, amiga. Sí. Un saudiño, ata logo. Imos con máis consultas. Estamos facendo de profesores malos, Sí. Suspendemos a todo o mundo, mas entiende. Quedan algunhas cousiñas pendentes, pero non moitas, a verdade é que foron moi aplicados os alumnos a tarde. Miguel. Pois imos con outro ointe que parece que xa se puxo en contacto con nos en máis dunha ocasión. Di, de novo me poño en contacto con vos para mostrarlle a Nuska o problema deste ano cos allos. Que podo facer? Moitas grazas e saúdos de Narón. E ademais xunta dúas fotografías, Nuska. Dúas fotos. Dos allos outro día xa nos preguntaran tamén. Preguntaron, pero mira, sabes que pasa? É tan común ahora mismo que parece que é a mesma pregunta, pero non é a mesma, o sea, a enfermedade é común e a miña resposta vai a ser a mesma que a que din onte a outro ointe, non? Os allos teñen rolla. A rolla é un tipo de hongo que caracterizado porque ten uns puntiños como de polvo amarillo, que ademais che manchan o dedo porque é un polvo que é moi volátil, e non temos margen de corrección porque os allos estarían desecados por culpa do hongo, non porque se achegaran ao final do seu ciclo natural. Entonces, non hai margen de corrección nestes intres. O que pode facer é recoller os allos, e repito, non se pode andar a pasear os allos con esa enfermedade pola horta porque as esporas van a quedar ciscadas pola horta adiante. Entón, no mesmo sitio onde os recollemos, quitamos os laços e metémolos nunha bolsa de basura. Podemos biofumigar ese terreno plantando brasicáceas, o sea, calquera tipo de col de Bruselas ou col navicol ou rabixas ou grelos ou mostaza blanca ou mostaza morada, e triturala cando estea grande antes de flor, porque iso fai unha biofumigación. E o meu consello principal nestes casos é que non plante nada aí que pertenece á familia das aliáceas, o sea, nin allos, nin puerros, nin cebolas, nin gladiolos, nada que teña bulbo. O sea, pode plantar pois repolos, si quere brécol no inverno, coliflores ou xudías, por exemplo, que lle van a axudar tamén a recuperar o terreno, e non plantar aí en 3 anos polo menos allos, que os planten outro lado para a próxima plantación de allos. Pois desde Narón chegou esta consulta. Sí. Aínda temos tempo para un par de consultas finais. Veña. Que guai. Vamos Imos con outro ointe que nos envía dúas fotografías e nos di: a dúbida hoxe é sobre un aguacateiro que xerminei de semente. Están xerminando varios osos de aguacate e teños no tellado do meu piso en botellas de leite recicladas. O que se puxo rarito é o da fotografía. O resto teñen as follas ben. Non sei se será porque o deixei unha noite nun recipiente con auga para que se regasen ben. Planteanos 3 preguntas. A primeira, que pode ser? Mira, vendo a foto, non é que sumergilo en agua fose o problema, pero sí que foi un daño colateral, porque a mí máis ben esa foto paréceme, porque ademais é moi guai, porque me enseña a foto por arriba, o sea, a folla queimada por arriba e por abaixo. Se for un hongo, traspasaría ou habría un daño que eu podería ver pola parte de abaixo, pero neste caso paréceme un bafo por humedad ou unha queimadura por humedad. O daño colateral de haber regado por sumergir pode ser que despois ao evaporar a agua e lle dar moito sol ao millor que lle fixera esa queimadura. Pero observando ben a foto e vendo as follas de abaixo, eu estou segura que non lle vai, o sea, que non se preocupe, que só foi unha queimadura, nada, que lle vai a recuperar ben porque o resto está en perfectas condicións. Cal é a segunda pregunta, Lojo? Pois mira, pregúntanos, cal é o mellor momento para trasplantalos? Vale. E a terceira, esa vou de tiro? Xa vai todo. A terceira é moi parecida porque nos di: podo trasplantalos ao horto antes de insertar ou é mellor que os inserten estas macetas e logo trasplantalos?
Moi ben, moi ben. Bueno, pois vamos con todo. Mira, primeiro, eses cacharros para germinar o que é a semente están genial porque lle chega de sobra. Pero, a partir de agora, recomendolle que os cambie de cacharro, que os poña nunha maceta máis grande, porque lle é insuficiente. O sea, casi é máis grande a planta que o cacharro. E nun aguacate non podemos estar facendo isto. O sea, eu cambiaría os de maceta para unha maceta máis grande, que os deixe aí no mesmo sitio no que están. Que espere a finales de agosto para poder inxertalos, pero que os inxerte na maceta. É que os deixe inxertados hasta a nova primavera para facer o trasplante, por dous motivos. Temos demasiado calor agora para facer un inxerto porque non lle van a pegar ben, porque é demasiado calor. Eses o sea, o que é o porta inxerto, o frutal que ela germinou, digo, de semente, é demasiado inmaduro. Vai a sufrir moito, é demasiado estrés. Trasplantar é máis poñerlle o inxerto. Entón, primeiro, cambiálo de maceta non ten importancia, é que lle fago o inxerto a finales de agosto, cando xa non quede calor, cando xa sea calor residual. E despois, na primavera seguinte, que os poña na horta. Despois, sí que fago o trasplante. E ademais, así, xoga ca ventaja de que se algún inxerto non lle pega, cando os trasplantes os pon nun sitio axeitado, non? Para que non lle quede ao mellor un hueco no medio de dicir, joder, plantín 4 equidistantes e o do medio falloume. Non? Pois entonces así, cando os trasplante na primavera, van a estar máis preparados e o inxerto xa está como máis agarrado, máis preso, máis pegado, e así xa os pode equidistar no terreno ca confianza de que o inxerto xa está pegado. Pois eu creo que a resposta que precisaba a nosa amiga, aí está, por parte de Nuska. E a última consulta da temporada, Nuska, veña, imos con ela. Veña, a ver, pa que é o premio. Veña, imos con Celsa, que nos fala dende Santiago, dende aquí, e nos di, os tomates do invernadoiro teñen un bichiño minúsculo negro, creo. Teñen uns moi bonitos e outros bastante perxudicados. Este ano botámoslle terra de diatomes diluído en auga e este ano non lle botei nada. Será deso? Bueno, a terra de diatomeas eu non estou tan convencida de que sea nin tan inocua como nos la venden, nin tan eficiente, nin tan maravillosa, nin tan, o sea, para mí non é menos mollada, porque a terra de diatomeas son como residuos de moluscos prehistóricos que quedaron aí na naturaleza de xeito natural. A súa característica é que son microscópicos e que teñen como roturas, como cristales que lle poden facer daño nas nervaduras os bichos moi pequenos, como nos pliegues das patas, non? Pero en mollado non lle fai nada. Entonces, o que ela ve nos tomates, aínda que as fotos non son alá moi boas, é iso que intentín agrandar a foto e mirar, pero se me di bichiños negros, eu teño que pensar que é pulgón, porque outro bichiño negro que lle arrugue as follas nos tomates, que pode ser outro, pero, bueno, eu aposto que sería pulgón. Entonces eu non o da terra de diatomeas descartaría, e si o que lle botaría sería alternar tratamientos de xabón potásico diluído en agua, sempre 5 mililitros ou así, diso que tiña no invernadero, non? Sí. Que teña cuidado porque no invernadero pode facer bafo, pode facer fototoxicidade ou fitotoxicidade en contacto coa planta, porque sempre fai máis calor dentro dun invernadero. Entón, alternar macerado de allo, que lle vai a ir genial, e aos 7 ou 8 días xabón potásico, porque para o pulgón chegalle de sobra. O da terra de diatomea, se o quere usar, ten que ser en seco, sempre en seco, que o meten dentro dun calcetín vello, e que lle faga así o calcetín como un remuiño, e xa lle vai salindo un pouquiño dese polvo blanco que bueno, que a xente suele dicir que é mágico, pero eu non é santo da miña devoción. Nuska Chousa, ata aquí chegamos. Que teñas un feliz verán. E hoxe fomos meteóricos. Demos resposta a todo aquilo que nos quedou pendente. En setembro volveremos a reencontrarnos. Todo ten como... Maravilloso. Todo vai como ten que ir. Pareceche? Maravilloso. Pois xa deseando que chegue setembro para volver a estar con todos vós. Que seades moi felices e disfrutade deste verán todo canto poidades. Bico enorme, música, amiga. Calor, sol, playa. Coídate, Nuska. Hasta a volta, xentiña. Chao.